Esta mañá presentábase no Concello Nollés a 19ª edición da Travesía Nado solidaria entre o Porto de Testal e o Freixo. Todo un clásico nas actividades deportivas do verán no municipio. A proba, que terá lugar este vindeiro domingo 15 de agosto, está organizada pola Asociación Adecodea e o propio Concello. Arrancará a partir das 10 da mañá, e como se incide dende a organización non terá un afán competitivo, senón o que busca é promocionar o deporte adaptado. Como ben sabedes, esta non é unha proba de carácter competitivo, senón que o obxectivo principal é a promoción do deporte no colectivo das persoas con discapacidade, a solidaridade, a integración e a inclusión a través do deporte. As inscricións poden realizarse a través da páxina web galitimen.com. A cota de inscrición é de 10 euros e a organización limitou a participación a un total de 75 nadadores, debido á actual situación COVID. Animar aos nadadores a que se inscriban. Este ano temos a limitación en 75 nadadores. Polo tema do COVID hai uns protocolos, queremos non saturar porque ao ter que viren as persoas nas embarcacións, pois intentar que non haxa unha aglomeración intensa, aínda que si se lle vai a proporcionar a todos os nadadores ao chegar ao Freixo unha mascarilla para, na medida do posible, intentar evitar que haxa contagios na actividade deportiva. Dende a organización agradeceron tamén ás distintas casas comerciais e entidades colaboradoras o seu apoio coa proba, xa que sen a súa axuda sería prácticamente imposible poder levala a cabo.